Temos a Antela Cid, veciña do noso concello, que é a que vai facer de presentadora. Sin máis preámbulos, déixovos con Antela, que vos presenta a Mónica. Bueno, tamén salientar sobre todo no labor de Mónica non só pois, a súa calidade profesional, senón que eu penso que ela é unha persoa que sempre estivo moi preocupada pois, por facer chegar á sociedade o teatro, non? Por dignificar a profesión. Últimamente, pois, vémola moito como portavoz deste movimento de cultura contra a mentira, non? Voume permitir romper o xeo cunha pequena reliquia que buscando que fago, como me presento, quen raios son eu para falar diante de ninguén, atopei esta cousa que, se me permitides, vos vou empezar por ler. Cantar de Reis na costeira. Xa me dixo meu pai. Aroma de madeira e tabaco. Asubia o vento e baten nas tellas as polas das maceiras como meigas na noite pedindo acubillo. Auga, auga e vento, e máis auga, augas levadas. Noite de camiños negros. Ai, que os reis non van dar subido o freixo. E a lúa chisca un ollo na casa da Mangallona. Tocan as campás, morreu o cura vello. Tocan as campás, morreu o papa novo. Ladaíña de gatos nos tellados, tocan as campás, hai un aforcado na freguesía. Barcos na néboa penetran o val. Tocan as campás a rebato, chaman polo xentío pra que suba ao mato. Sirena de Masó, ula. Ouvear de cans, morreu o cura novo, tocan as campás, afundiu un barco. Bombas de Palenque presentan un entroido que nunca quixo morrer e resucitan ao son das gaitas as letras galegas no Castrillón. Tocan a arrebato as campás, hai lume no monte da Pena, lume! Óese o chifro do capador, un porco responde cun aturuxo de matanza, e tocan as campás, e entre os fumes da mañá de invernía, arrecendo a caña na de Senén. E óese o disco na escola mentres o señor Jesús ten os bos días no sorriso, arrecendo a flor de laranxeira, de laranxeira. Ule a primavera na alborada da festa das mozas, flores e foguetes, cornetas e pólvora, locen con fachenda no ar, e pra acordar o día afinan gaitas en traxeada. Adormeceu a roupa branca o clareo sobre a erva recendente, murmura o regato que vén de moer o millo na de Fausto e voa Carmiña coa fariña. Bombas de Palenque, chega a banda a de Rocío, dúcias de bombas de Palenque, chegou a banda ao adro e mulleres bailan con mulleres. Os homes matan a vergoña do baile no frescor dun trago na cova. E auga de mil fontes, peneiros comareiros e o esterco gorenta as terras de labor. E déitome nunha almofada de mazás tecidas polas de Cordeiro e agardo pola ladaíña tardía de Manolo Casilda, porque xa me dixo meu pai que eu era o mellor gaiteiro do mundo. E aplaudíanlle os cans mentre subía a súa fala pola noite de coiro. E agora, cando xa non se oen as ondas, nin cheira a mar no campo dos aparellos, deito estas palabras na fenda da pereira vella, a que viu namorar o avó, a máis vella da Xanfreira, para que cicatrice da última galerna de abril e poida seguir cantando os aromas e os sons da aldea. Heille facer un colar de pampillos mentres procuro tromentelo pro cacho en auga de sete fontes e recibo as ondas na ponte do sinal pra fecundar a memoria curtida en coiro. A Xanfreira, maio do 2008. E, como vos dicía antes, con ese pudor de como me presento diante desta xente, pois isto son eu son isto, a aldea.